Muchas gracias. Bo día, hoxe temos como convidada especial a Merce, que nos vai contar como foi a súa vida traballando de mariscadora. Moitas grazas por estar aquí con nós. Moitas gracias por invitarme. Por que decidiche ser mariscadora? Foi por vocación ou por obriga? Pois un pouco de todo. Un pouco por obrigación e un pouco por devoción. Cantos anos tiñas cando empezaches nesta profesión? 22. Foi o teu primeiro... Non foi o meu primer traballo, non. Quen te inspirou para ser mariscadora? Pois a miña nai, que tamén iba a mariscar, pero ela iba a pé. A túa familia era mariscadora? A miña nai, sí. Que che ensinou a mariscar? Pois vas aprendendo. Coa forza de ir aos días, vas aprendendo. Cal era o teu horario? Traballabas todos os días? Sí, todos os días traballaba. Cando empecei, íbamos coa marea. Entonces, pero despois cambiaron, empezábamos ás 8 e salíamos ás 2. Cal era a túa rutina diaria? Pois máis ou menos esa, salir da casa, coller o barco e ir para onde nos deixaban ir mariscar daquela. É difícil mariscar? Bueno, hai que ter forza e maña. Difícil non é. Mariscaches na ría de Ferrol? Sí, sempre. Pescabas nun barco ou na beira dunha praia? No barco. Sempre pesquei en barco. En que praias ou lugares aditabas mariscar máis cantidade? Pois mariscábamos máis ben pola zona do Ponte das Pías, polo Castillo de San Felipe, por esas zonas máis ou menos. Cal é a mellor hora do día para mariscar? Pois cando está a marea vacía, que hai menos auga. Levabas algún traxe especial? Non, levábamos traxe de augas. O que levábamos especiales eran as botas para non coller frío. Traballas nun negocio familiar ou traballas nunha empresa? É unha empresa, pero non é familiar, é unha empresa que cada un ten que facer a súa empresa. Que ferramentas e utensilios necesitabas para ir a traballar? Pois temos chamase un raño, que non sei como explicar, como un caixón con dentes e ten como unha rejilla. Entonces, para que vaya caendo todo, eso lo queda de marisco ali dentro. Tiñas barco propio ou alugabas un? Se tiñas un, tiña nome ou código? Teño barco propio e teñen nome e código, sí. Cal foi a viaxe máis afastada que fixeches para mariscar? Pois fun a Ría de Ares. A que praias ías normalmente? Pois íbamos pola zona do Ponte das Pías. Normalmente íbamos casi sempre a Ponte das Pías ou a zona do Couto. Tiñas máis compañeiras ou compañeiros? Sí, moitos máis, sí. Sentíaste cómoda cos teus compañeiros? Sí, sempre, sempre. Tiveches algún compañeiro ou compañeira con que estiveches incómoda traballando? No, nunca. Que facías co marisco que pescabas? Pois temos que levar á lonxa, e na lonxa están os da cofradía de pescadores, que son os que o recollen, e os que o distribuyen. É máis duro traballar no mar aberto ou na costa? No mar aberto, sempre. Algunha vez tiveches medo polos temporais? Algunha vez sí, algunha vez sí. Mariscabas pola noite? Non, solo pola mañán agora. En que época do ano conseguíades máis marisco? Sobre todo no verán. No verán é cando máis marisco hai. Podese mariscar en auga doce? Pois non che podo decir porque penso que non, pero non o sei. Collías todo tipo de marisco? Non, nosotros só collemos, eu só podía coller ameixa babosa, ameixa fina e berberechos. Cal é o marisco que máis pescabas? Ameixa babosa. Cantos kilos recollías ao día aproximadamente? Pois podíamos coller sobre 10 kilos. Cal foi o marisco máis caro que vendiches? A canto kilo? Pois foi a ameixa fina e o debín vender a 35 euros o kilo, máis ou menos. Canto gañabas nunha boa xornada e nunha moi mala? Eso dependía, claro, dependía do precio que tuvera e todo, pero sobre 150, 160 euros. É un traballo que este ben remunerado? Depende. Remunerado está ben remunerado, pero pásase moito frío e moitas cousas diferentes. Crees que o teu sector está moi masculinizado? Non, hai de todo, hai de todo.
Con que barreiras te encontrastes para realizar o teu traballo? Algúnha específica por ser muller? Pois barreiras, ningunha. E por ser muller, tampouco, ningunha. Pensas que o teu traballo valórase máis cando fan os homes que cando fan as mulleres? Non, eso non é... Non. Pareceche unha profesión sacrificada. Recomendarías a un fillo ou filla? Non, é moi sacrificado, sí. Que foi o que máis te gustou do teu oficio e o que menos? O que máis me gustou, a liberdad. Hai algo que botes de menos? Sí, o ir traballar todos os días, bótase de menos. Que lle recomendarías a alguén que empece agora? Pois que teña paciencia e que vai a día. Gustache o marisco? Cal é o Sí. teu marisco favorito? Pois o meu marisco favorito son os berberechos. Para rematar, temos unha pregunta que lles facemos a todos os convidados e convidadas. Gustache os pementos de Padrón? Gustan os pementos de Padrón, pero aquí pola zona temos uns pementos que son moito máis ricos que os de Padrón, que son os pementos do Couto. Moitas grazas pola túa colaboración e por contarnos cousas tan interesantes. Foi un placer para nós que viñeras. Unha aperta moi grande e que teñas moita sorte na vida. Moitas gracias a vosotros por invitarme. E aquí temos un agasallo feito por todos nós para ti e este é o logo do noso canal de YouTube. Pois moitas gracias.